unha cousa. Ven aquí, verás, tío. Ahora, que teño que facer? Sorteos carcasas, me dixeron. Sorteo das carcasas. No, tranquilo. Ahora vas a humillar aquí dentro do Galicia. Mira, pon aquí. Sorteo das carcasas. Eu vía esto e dicía eu, pero que serán as carcasas? E eu vía e dicía, sorteo das carcasas. E eu, pero vamos sortear carcasas de móvil. E agora acabo de caer, porque vamos sortear entradas para ver o próximo luns aquí en Land Rover a Óscar Casas. No. Tom, cóñete unha semana de vacacións. Un aplauso para Horacio. Ai, bueno. Gracias por estar aí un xoves máis. Repito, o lunes que ven vai estar neste plató, é a primeira vez que ven aquí, Óscar Casas. Ahora que me fai bien. Aí está. Bueno, e entón, como normalmente non anunciamos o invitado, pero como sabemos que hai moita xente que ao mellor quere aproveitar a oportunidade para verlo en persona e estar aquí, sorteamos pouquiñas pero algunhas entradas para vir aquí ao plató a ver a Óscar Casas o lunes, vale? Eu creo que teñen que entrar nas nosas redes sociais, non? No Instagram, Facebook, Instagram, non? En Instagram, non? Entrades en Instagram e aí podedes participar no sorteo das entradas para ver a Óscar Casas este lunes aquí en Land Rover, vale? Aí está. Bueno, gracias por estar aí. Gracias ao público de plató. Tamén me dixeron que hoxe había xente ao mellor que venden do País Vasco. Pode ser? Sí. Simón. Sí. Cantos? Veñen tres, mira, este sería Isabel, José Ramón e Maica, creo que era, verdade? Sí. A ver, deixa o micrófono, Mon. Dalle un aplauso a Isabel, José Ramón. Que tal, Isabel? Un aplauso aí. Que tal, Isabel? Feliz de estar aquí. Pero vamos a ver, ¿ti eres de...? Yo soy extremeña, pero con 5 meses me llevaron mis padres al País Vasco. Espera, o sea, ¿ti eres de Extremadura? Sí, y a los 5 meses, mis padres y yo fuimos para el País Vasco. ¿A dónde? A un pueblecito de Álava, que se llama Llodio. Vale. Yo estaba ahí viviendo siempre hasta que conocí a mi marido. ¿Tu marido Y mi marido es de Basauri, él nació allí. Pero tú eres vasco? Sí. Sí. Bueno, Vale. padre gallego, ¿eh? Claro. A teu pai é gallego, de onde? Padre de Santander. De Turín, de Villa Cruces. De Vila de Cruces? Buah. Pero tú non tens ninguna relación con Galicia, máis alá de que Más- seu pai seña galego. eso es. E tú como te aficionache ao Porque a Land mí Rover? las meigas me han embrujado. O sea, Sí. sí. Contáronme que tú xa vías os tonechos na televisión vasca. En la TV2 los ponían a las 10 de la mañana o así, los sábados. Me tocaba limpiar a mí la sala y aprovechaba para veros, claro. E botaban os tonechos no País Vasco ás 10 de mañá? Sí, ponían lugar. Y claro, Vale, poñían lugar e salían os tonechos en lugar. repetían lugar del viernes, lo repetían allí los sábados. Así a veces, poucas veces, pero a veces teño ido polo País Vasco e alguén reconocerme dos Pues tonechos. seguro. De feito, os tonechos, a primeira vez que actuamos fora de España, fora pa televisión española, nunha gala que se grabou en Logroño, que era La Rioja, que hermosa eres. E fomos a actuar aí os tonechos, entón, cando nos chegáramos ao hotel, había moitos fans esperando, porque estaban David Bisbal, a Pantoja, Bustamante, Carlos Baute, estaba cheo de fans. Entón, chegámonos no coche, viñeron todos os fans encima, abrimos a ventanilla a ver que pasaba, e veunos un e dixo, tranquilos, no es nadie. Bueno, benvidos. Muchas gracias. Estades de vacacións aquí o que? No, venimos para ver hoy el programa, hoy jueves y el viernes para casa. Vides para ver o programa e marchar. o viernes volvedes. Y Vale. el viernes para casa otra vez. Pero vos non tedes casa aquí ni nada. Sí, en cariño. Jo, Cariño, precioso. En Pero bueno, cariño. hay que decirlo bajito, que no se acumule. que compraste unha casa moi barata, o millor, non? Sí. Muy barata y a reformar entera. Sí. Tendría que hablar con Rosa Facán también. O mellor comprastes por 4 duros e agora vale... Ahora me va a valer más, claro. Pero para mí. Pero va a decir a cariño, hoxe. Sí.
Vades A dormir, dormir cariño? allí. Pa forrar non coller un hotel aquí, Claro. Como solo vai. Oye, gracias por vir, gracias. Antes de ir co primeiro sketch da noite, quen se gañou o dereito a fotos? Buah, hoxe vas flipar. Temos aquí a Isidoro. Isidoro. Pero este señor ten que ter unha ganadería de toro bravo, No, polo mira. menos. Isidoro, levántate. Que tal, levántate. Isidoro? Que tal? Isidoro cumple... No, séntome, Sentámonos, sí. Isidoro. Isidoro cumple en marzo... Non oes ben? Non. E pa que queres oír cas tonterías que se dicen? É o que me falta. Vou Cumple facer en 100 anos, Cumple en marzo 100 anos. 100 anos vou facer. Toma! Guau! Faltame 3 meses. 100 anos cumple en marzo. Pero... O 28 de marzo, se me veñen a facer un programa ali, Sí. fago a cena para todos ali. Langosta, Langostas, dixo, lubricantes, salpicón, o que queiran. Percebes? Toda a Pero ti cociñas? O 28, sí, eu cociñeiro. Cociña, Do lava, do fai restaurante Miramar de Malpica e restaurante Isidoro. Tuve 2 restaurantes ali. Ahora estou jubilado. Más che vale. Con 99 anos... Pero sigo facendo comida para fillos e para netos e para todos. Non necesito de nada. Aí están as netas que digan. Faça de comer aí. Esas son as netas? Claro, xa son bellas as netas. Son as netas. Claro, que está moi ben, non? Ali xa digo, ali teñen salpicón de lubricante ou de boi ou do que queiran. Percebes? Nécoras. Pero invitas tú? Sí, langota. Vale. Feito por mí Sí. todo, Cociñado por mí, Onde é? En Malpica. En Malpica. Vive en Malpica. O lugar xa me veu ali, hai 3 anos. O lugar. En el 2014. E era ali en Malpica. Pero hai que esperar ahora os 100. Ahora na cagues no último momento, que ahora falta che pouco. Faltame 3 meses, non máis. Ahora non estropees. Bueno, Aguanta. Que tal estás de salud? Ben. Sí. No. É un fenómeno. Vai nos matar a todos. Bueno, mira unha cousa, Isidoro. Onte Onte estuvo esperando. estuvo aquí unha señora de 109. Sí, 109. 109, ainda che faltan 10. No periódico de hoxe viña unha de 108. Pero nas esquelas, ao mellor. No. Que puñía 108 anos, era a máis rica de, ou se chama a máis bella de Galicia. Sí. Ese título É dura porque pouco, non sei por amor- qué. Era un título que dura moi pouco. Bueno, Tú canto te conformas máis? Canto te conformas máis? Con cantos anos querías máis vivir? Cantos? eu, Sí, o que Dios queira. aí está. Aí está. Esa é a actitud. 10 podes vivir. O 20. Aí está. Se me encontro así, vou durar hasta 120. Xa che Si estou nesa forma que Estás moi ben, A ver, levántate, a ver. Estou en forma. Estás aí para... Fai deporte, fai todo, mira. Outra vez. Señor. Estou en forma. E como faz para estar así? Por qué? Como faz para estar Eu así? pago a comida para min. Todos os días diferente. Sí, Cada día é un plato diferente Fai todo. de comer. xa. Feita por min, Pero para estar así de ventas que moverte, tes que andar, seguro. Despois ando 2 horas diarias. E a onde vas? A onde vas? Polo puerto. Por aí. Polo puerto de Malpica, todo de un lado ao outro. Vale. Eh? Tomas pastillas? Si, aí tomo. Moitas, non. Bastantes. Pero cantas. Polo menos 8 ou 9. Sí. Sí. Bueno, pero será tensión, colesterol, tal... Nada. A tensión que na mirar hoxe teño a ben. Canto é ben? Canto tiñas? Canto tiñas? Pois eu non dixo, pero dixo que tiña ben. Non te fíes. Mucho dicho, pero... Que é o que máis che... Hai algo que che E fastidie? fixe un electro hoxe tamén. Do corazón? Está Espectacular. impecable tamén. Tes algunha molestia? Algo que che moleste? No, de Oído, momento oído, nada. pouco. Nada máis que oído. O oído o único que O non... oído, sí. Bueno, Nada máis. O oído, sí. Se me pero deran- para ti o importante é falar, non escoitar. Sí. Tú xa... se me deran un novo. 100 anos falando. Pero e non... Se me deran un novo. E que máis? Bueno, E- que facemos? Que facemos para o 28? Que día é? Que día é? O 28 de marzo. Hai que ir a lúa, Eu 28 fago de marzo. eu fago ya Eu vou. Eu fago tamén. eu fago ya comida para todos. Langosta, lubricante, Lubricante, pequeno. langosta, percebes, que máis queres? No, no. Salpicón. Están todos invitados, eh? Póñelle
o móvil para a foto. Sí. Eu vou, eu vou. Pois aquela colle nota. Eu se chego alá, Ha de chegar, non? eu vou. Ha de chegar que usted é boa persona. Na túa familia houve xente que chegou a 100 anos? Na túa familia houve alguén que chegara a 100 anos? Sí, hombre, de 100 e pico. Que va, sí. Sí, somos unha familia todos de 80 a 90 para arriba todos. Que non te desprezas. Sí, sí. Non te desprezas. Hubo algún de 100 e pico, Sí. Vale, ben. Pois Un iso de é bon, 100 é boa Eu vou cousa. durar hasta 120, 120 máximo, aí para, aí para. Fainos a foto aí, Mon, ven por aquí, vale facer unha foto, Mon, ponte aquí. Mira, mira que espectáculo. Ahí, Isidoro, sonríe, Isidoro. Aí. Conta comigo, po cumpleaños. Conta comigo. Colle, é o 28 de marzo. Si, eu vou. Pero as netas danlle aí se queren, collen aí. O teléfono e o chamo. Elas xa cantaron na televisión de Galicia. Eso non ten que ver, poden ser... Teñenos que chamar para aquí tamén, porque veñan Cantan ben o que? que veñan cantar. Cantan ben? Sí, hombre. Veña, pois vámonos a chamar. Estamos todo o público invitado a comer. Bueno. Gracias, Isidoro, un aplauso para Isidoro. ¡Aplauso!